O líder dos populares en Barro, José Antonio Landín, acusou o equipo de goberno de irregularidades no acordo plenario de modificación do contrato de construción da piscina municipal. O alcalde da vila defende a súa xestión e considera que os populares están mentindo para facer campaña electoral. Bueno, pois evidentemente este é un tema de debate electoral. Isto, como están desesperados porque ven que non van a recuperar a alcaldía, que perderon fai 4 anos, pois o que dedican é a facer bulos e a decir mentiras para intentar desa maneira forzar que os resultados sean distintos aos que se prevé. O que si me preocupa é que intenten desa maneira pois desprestixar o que é a xestión municipal e sobre todo creándolle confusión aos veciños. Segundo Abrales, os gastos non excederán do orzamento inicial, co cal o Concello non terá que facer ningún investimento a maiores como alegaba o PP. As cifras reales, coas que non xoga o PP, pois evidentemente faltanlle datos. E outras moitas invéntanas, non? Entón, é un proxecto que ten de orzamento total 358.488 euros. Hai unha baixa económica do 18% que logo nós o que facemos é elaborar un modificado polo cal, cando ao total dese modificado, que son 414.000 euros, se lle resta a baixa económica do 18%, queda en 339.000 euros, que é o que se vai a pagar dese proxecto. 18.000 euros menos do que é o orzamento do proxecto inicial. O alcalde asegura que todas as certificacións están visadas pola Diputación e dentro da legalidade. Todas as certificacións están visadas pola Diputación para poder pagalas. E todo vai en orden a pagar as distintas partidas que se van executando, nada máis. E nunca se vai salir desas cantidades, nada, ni un euro, ni un céntimo. Entonces, bueno, é unha maneira de cada vez soltar a burrada máis grande para ver se a burrada máis grande pois fai máis efecto e a xente o cree. Bueno, creo que a credibilidade do Sr. Landín xa fai moitos anos que se perdeu. O rexedor defendeu o traballo dos empregados municipais e da Deputación e acusa a Landín de mentir aos veciños. Abrales tamén asegurou que a piscina estará aberta este verán.